A Asociación Contra o Cancro de Ribeira presentou esta mañá a súa gala solidaria anual para recadar fondos para a investigación desta enfermidade. A xunta local da Asociación Contra o Cancro de Ribeira organiza unha non máis a gala benéfica coa intención de recadar fondos para a investigación desta enfermidade. O día 16 de marzo vamos a ter eh, no Salón de Eventos Chicolino a nosa gala e CEA anual coa intención de recaudar pois, o maior número de de cartos posible porque todo isto vai dedicado directamente á investigación actualmente a Xunta Provincial da Coruña da Asociación Española contra o Cancro Mais o evento tamén serve para recoñecer o traballo e a solidaridade das persoas da contorna nesta materia Por iso na gala otorgaránse catro mencións especiais A Manolo Mirás pola súa acción en Caritas a Asociación Mimarte, ao médico oncolóxico Miguel Fernández e un recoñecemento extraordinario ao equipo de enfermería do Hospital do Barbanza Unha acción para recompensar unha vez máis o seu traballo e a súa labor. Pero para nós esta CEA é algo máis que unha CEA, é unha gala con unha serie de recoñecementos que tamén nos parecen importantes porque eh, gozamos dun tecido social moi activo e eh, temos médicos e eh, investigadores dos mellores nas nosas cercanías entón, persoas moi, moi, moi solidarias e parecenos que eh, a nos como xunta local pois sempre nos gusta facer estes recoñecementos a esas persoas que realmente o teñen máis que merecido. As entradas xa están a venda por un prezo de 50 euros destinados á investigación, que, como ben dicía o Concelleiro de Servicios Sociais, Vicente Mariño, é unha das accións máis importantes. Pela sociedade non só se debe volcar en a prevención, tamén hai que volcarse en a investigación. Precisamente, con relación a la investigación, eh, a, a Asunta Local da Asociación Contra o Cáncer organiza un ano máis a súa gala coa finalidade de, de recadar fondos. Ademais da parte solidaria e de axuda, os asistentes coa súa entrada entrarán nun sorteo que se realizará dous días antes ante notario. Os asistentes ao chegar a CEA poderán comprobar se son gañadores ou non, mas como a foro será de 500 persoas, dende a asociación quixeron facelo antes para facelo máis doado. Este ano pois, teremos posiblemente un centenar de agasallos e, e así xa levamos todo preparado, e xa estará ali a información, de sempre con número da entrada, non vamos a vender rifas, na entrada que eh, costa 50 euros, xa vai incluída a donación para a participación nos, nos sorteo dos agasallos. As entradas poderán adquirirse no Centro Sociocomunitario da Asociación a partir de mañá en horario de mañá de 11 a 1 e en horario de tarde os martes e mércores de 5 e media a 7 e media. Para finalizar, o Concelleiro quixo agradecer un ano máis a labor diaria da Asociación repito, agradecer el trabajo que desarrolláis día tras día a lo largo del año por dicha asociación.